O éxito da pasada edición animou o Concello da Pobra a poñer en marcha de novo este Nadal as mostras de cociña no mercado. Un ano máis vamos a repetir o que son as mostras de cociña, porque xa as fixemos o ano pasado e tuveron moitísimo éxito, porque a xente lle gusta, o que resulta atractivo aprender recetas, aprender como se cociña, pero que a maiores nós o facemos sempre pensando e centrándonos no produto de proximidade, no produto de calidade que se vende na Praza de Abastos. Deste ano, este Nadal, vamos a contar con dúas mostras, unha será o venres 13 a cargo de Luís Arijón, do restaurante No Gira, e outra será o 27 de decembro a cargo de Iago Pazos de Abastos.0. Os interesados en participar poden inscribirse a partir de mañá. O número de prazas está limitado a 25 persoas en cada unha das mostras. Hai que anotarse enviando un correo electrónico a partir de mañá, día 5, a promocioneconómicapobra@gmail.com. Nese correo electrónico hai que detallar nome e apelidos e un teléfono de contacto. Só se pode apuntar cada persoa a unha das mostras e se quere apuntarse ás dúas, a outra na que se anote vai ser na lista de agarda. Ademais, este ano, os asistentes poderán levar un receitario para elaborar na súa casa e sorprender aos convidados cociñando como auténticos profesionais.